Moitas grazas, boas tardes. Presentamos hoxe en coherencia co noso discurso da mañán e co discurso de Marea nesta Cámara, que presenta e representa un proxecto nacional galego baseado na democracia e na xustiza social, o seu correlativo no ámbito económico. Xa expresamos pola mañán en relación á nosa proposta de devolución dos orzamentos do Goberno presentados aquí, e agora viremos tamén con relación a desta tarde o incremento de teito de gasto no financiero como a nosa proposta para poder levar a cabo unha serie de medidas que supoñan poñer en marcha un modelo alternativo de carácter económico, de carácter social. Unha proposta que se basea nun incremento do teito de gasto articulado en dous eixos, relativo aos recursos do Estado e relativo a determinadas medidas fiscais. En relación ao primeiro, o incremento dos recursos procedente do Estado pasa por varias cuestións que paso a desglosar sobre os ingresos derivados do modelo de financiamento autonómico e os instrumentos para o reequilibrio territorial. Nos concretaríamolos en dous conceptos diferentes. En primeiro lugar, a necesidade por parte do momento da planificación do orzamento dunha estimación rigorosa dos ingresos derivados do modelo de financiamento autonómico que teña en conta as previsións de crecemento económico e, polo tanto, das bases impoñibles das diferentes figuras tributarias, corrixindo as desviacións entre as previsións e a recadación final efectiva. En segundo lugar, co incremento dos fondos de recursos derivados da necesaria revisión e modificación inmediata do Fondo de Compensación Interterritorial. Con todo o cal, estableceríamos nesta primeira partida un montante adicional de 300 millóns de euros. En segundo lugar, a adopción dun paquete de medidas fiscais que permitan o achegamento dun volume adicional de 200 millóns de euros que suporán unha importante mellora na capacidade de recuperación dos nosos dereitos sociais básicos mediante a recuperación de gastos non financeiros significativamente nos eidos da sanidade, educación, os servicios sociais e o emprego. Como estruturamos nós este paquete de medidas fiscais? Da seguinte maneira, en función dos principios de equidade, de redistribución de renta e riqueza. En primeiro lugar, co incremento dos tipos impositivos nos tramos máis altos da tarifa autonómica do IRPF. É necesario pedirlle máis a quen máis ten, non a quen menos ten, nin facer igualacións por debaixo a todo o mundo, porque non todo o mundo ten as mesmas posibilidades nin a mesma capacidade. En segundo lugar, o mantemento do imposto de patrimonio con carácter permanente, con elevación da actual escala de gravame dos tipos impositivos do imposto. En terceiro lugar, o incremento do tipo de gravame do imposto sobre o dano medioambiental causado por determinados usos e aproveitamentos da auga encorada. Escandalizábase esta mañán o vocero do Partido Popular cando comentaba a nosa emenda neste punto. Nós aí temos a seguridade, polo menos, de que estas empresas non se van deslocalizar e non van levar o encor de Belesar a outro sitio. Co cal sabemos que na medida en que van seguir sendo rendibles e que é posible o establecemento dun tipo de gravame acorde co tipo de dano que producen no medio, está máis que xustificado ese incremento tal e como propón o Grupo Parlamentario de En Marea. Queixábase tamén pola mañán o vocero popular de dous impostos que leo na nosa emenda que propoñíamos crear. En primeiro lugar, a implantación dun imposto autonómico sobre as grandes superficies comerciais e, en segundo lugar, a implantación dun imposto autonómico sobre os pisos baleiros das grandes empresas. E entón o argumento para rexeitalo era que, tanto nun caso como outro, había contenda xudicial noutras comunidades autónomas con relación ao tema competencial ou á forma de establecemento dos tributos. E parecía que isto era unha defensa inocente e aséptica dunha determinada situación da que había que esperar a que se resolvese xudicialmente para poder determinar algo aquí a nivel político. Non, a decisión política é gravar determinados feitos impoñibles que consideramos que son manifestacións de riqueza que deben de ser atendidas. E, en segundo lugar, constatar que vostedes, cando defenden a non implantación de determinados impostos, máis que por motivos relativos ao interese público, o fan por motivos relativos ao interese popular. E é que, por exemplo, en relación ao imposto de grandes superficies, se nos pode ocorrer varias, en calquera dos polígonos industriais ou nos arredores das grandes cidades. Algunha delas podía ser a de Rafael Arias Salgado, presidente do Grupo Carrefour en España dende o ano 2000, e desde fai anos tamén presidente do World Duty Free Group, a antigua Aldeasa, e que, polo tanto, aquí, máis que vir a defender os intereses dun pleito que todavía está por decidir, parece que estarían defendendo os intereses dos antigos ministros do Partido Popular. Eso que sí que chamamos propiamente as portas xiratorias das que vostedes solamente dan conta
cando xa non queda máis remedio. E, sin embargo, temos exemplos máis que sobrados en xerentes de empresas comerciais, de grupos multinacionais, de grandes superficies, que son as que vostedes queren protexer deste tipo de impostos coa excusa única e exclusivamente de que están baixo examen xudicial. Existen outras normas baixo examen xudicial e por eso non deixan de estar en vigor e por eso non deixamos de defender a súa vixencia. Non todas de carácter económico, outras de carácter civil. Poñamos por caso a Lei de Dereito Civil de Galicia, que depende en algún caso da súa resolución polo Constitucional, e, sin embargo, iso non impide a vixencia e a utilidade da propia norma fundamental en materia de Dereito Civil de Galicia. O mesmo sucede co imposto aos pisos baleiros por grandes propietarios. Evidentemente non falamos de particulares, falamos de entidades, de empresas grandes posuidoras de pisos que están baleiros e que están inmovilizados e que o que fan é crear unha sensación, unha falsa expectativa de que non existe vivenda disponible cando realmente sí que existe, e unha forma de mobilizar esa vivenda con relación a esos grandes propietarios é precisamente o establecemento deses impostos. Pasa que volve a suceder o mesmo. Como hai grandes amigos que son grandes propietarios, podemos falar de bancos como BBVA, como Jove con relación antes a Fadesa, como ahora con Inveralbesa, etc., pues dan lugar a que o que aquí se converte inicialmente nunha defensa inocente dun imposto que non debe ser posto porque todavía está pendiente de resolver en vía judicial, realmente o que oculta, o que enmascara, é a intención de non afrontar que existen determinados amigos os que se protexen mediante este evitamento de novos tramos e de novas figuras impositivas. Pois nós, se pensamos que aí hai unha manifestación de riqueza, o mantemento de parques inmobiliarios que non se moven e que non están ocupados fai que non se cumpla ca función social da propiedade e, concretamente, limita de forma eficaz o acceso a unha vivenda digna, que tamén está garantizado constitucionalmente, e por iso pensamos que eses feitos impoñibles deben dar lugar a que, como feitos que supoñen manifestación de riqueza, deban ser gravados. E igual sentido tamén as grandes superficies. Apostamos tamén por unha minoración selectiva e ponderada, sen afectación do principio de equidade e redistribución do actual nivel de beneficios fiscais previstos nos orzamentos para 2017. Xa denunciamos que determinadas rebaixas lineais son inxustas porque tratan de forma igual situacións profundamente desiguais e, polo tanto, manifestacións de riqueza diferentes. Tamén apostamos por un reforzamento do plan de inspección e loita contra a fraude fiscal, o que nos levou xa dende esta tribuna a defender as competencias plenas en materia de inspección laboral e todas as competencias asociadas para poder acadar non solamente unha mellora das condicións no ámbito que tiña no eido laboral, sino tamén ca evasión de carácter fiscal, coa dotación neste caso de maiores medios que permitan a fixación de obxectivos e recadación máis ambiciosos. En relación coa participación do imposto sobre os depósitos nas entidades de créditos, consideramos que a estimación de recadación debería incrementarse polo menos nun volume de recursos adicionais que chegase a 10 millóns de euros. Tampouco entendemos que se nos diga que o imposto sobre bebidas de alto contido en azúcares non pode facerse porque xa está o goberno español traballando nela. Pois que traballe, pero mentre o goberno traballa, o goberno español traballa, nós tamén traballamos establecendo esa figura tributaria porque consideramos que existen feitos impoñibles que é preciso gravar. Neste caso non como manifestación de riqueza, sino para cumprir outras finalidades de carácter relacionadas ca saúde pública. Ben, a aplicación do paquete de medidas fiscais proposto permite un incremento do teito de gasto non financiero da mesma cuantía, así como a reasignación de prioridades do gasto público que dá lugar a unha serie de medidas que nós temos aquí, no concreto, do que nós denominamos investimento social, en diversas partidas que agora comentarei en relación ás máis significativas. En primeiro lugar, en materia de cooperación exterior. En segundo lugar, en loita contra a pobreza e exclusión social, permítame que me deteña aquí. En primeiro lugar, en relación ao establecemento dunha renda social galega. Dixémolo desde o primeiro momento, non nos vale a formulación actual que a niveles de integración e inclusión social ten a risga. Creemos que é necesario un sistema máis ambicioso, máis amplio, con cauces menos estrictos para a percepción da prestación e con relación aos itinerarios de inserción laboral e social que o risga que se produciría mediante unha renda básica galega. En segundo lugar, a construción e mellora de infraestructuras sociais que son moi necesarias para as prestacións sociais básicas e o exercicio de dereitos sociais básicos, sobre todo para os nosos maiores, centros de día, residencias de maiores e centros de atención á diversidade. En terceiro lugar, construción de unidades de atención á infancia de 0 a 3 anos, melloras de illamento na vivenda e plan de control da pobreza enerxética e, finalmente, un plan de erradicación da pobreza enerxética. Falaba Levi-Strauss, na derradeira das súas obras sobre diversidade cultural, que o desenvolvemento social nunha sociedade avanzada ou nas sociedades avanzadas modernas, como as nosas, mídese en función do grado de enerxía disponible.
E non solamente iso, sino que internamente a cohesión social se medía en función da diferencia de enerxía disponible entre capas diferenciadas da sociedade. Non sabemos que siga habendo ese problema derivado da circunstancia que vimos a denunciar aquí continuamente cada vez que subimos a tribuna en relación á pobreza enerxética como unha das manifestacións de pobreza das persoas e das familias, moitas delas precarizadas, como se citaba tamén a Bauman neste caso, como consecuencia dunha crise que as maiorías sociais non provocaron e que, polo tanto, é necesario resolver por medio dos orzamentos, por medio da solidariedade pública que se exerce mediante a redistribución de renta e riqueza. En seguinte lugar, un plan de mellora da sanidade pública, cujos principais fitos son os seguintes. En primeiro lugar, a reposición de cadros de persoal como medio indispensable para unha mellor prestación de servizos. En segundo lugar, o tan reclamado pola nosa parte Plan Galego de Saúde Mental. En terceiro lugar, e tamén me deteño aquí un pouco máis, a reversión ao público do novo Hospital de Vigo. Nos dixemos que era posible levar a cabo unha mellor xestión, unha máis eficaz xestión dos recursos sanitarios mediante a recuperación para o público de infraestructuras sanitarias e de servizos sanitarios privatizados, e esta é unha aposta tamén orzamentaria por esa xestión que entendemos que será máis eficaz e máis eficiente. E se vostedes a privatizaron, en algúns casos a propia xestión sanitaria, porque se viron incapaces de xestionar ben. Nos creemos que é posible xestionar ben dentro do público, por eso apostamos polo rescate e unha mellor xestión, e estes orzamentos amosan ese compromiso real co público pola parte que o Grupo de En Marea se refire. O plan de emerxencia para a creación de emprego e a superación da precariedade é outra das medidas que viñemos a traer aquí no plano político e tamén no plano económico, con 65 novos millóns de euros, para un programa de emprego por conta allea para os parados de longa duración e maiores de 45 anos, en definitiva, colectivos vulnerables e do máis difícil inserción laboral, igual que o programa de especial e específico de emprego para a muller e tamén o programa de mellora de emprego para a xente moza. Finalmente, tamén dentro desta partida, o apartado de plan de loita contra a precariedade laboral, como forma de garantir un mellor emprego, un emprego de maior calidade que cree confianza tamén na xente que traballa para poder vivir con dignidade e tamén, a partir de aí, poder consumir e poder gastar con tranquilidade, que é unha das cuestións que, desde o punto de vista privado, tamén dinamiza a economía. Todo está relacionado. Por iso no gasto e investimento que redunda en que a economía acabe tendo un gasto productivo por medio do esforzo que se fai por medio das arcas públicas, neste caso por medio dos orzamentos. En canto á recuperación e dinamización do medio rural, propomos tamén a creación dun servicio único e de carácter público de prevención de incendios forestais. De carácter público e de carácter único. Queremos a recuperación para o público de toda a xestión de prevención de incendios forestais. Denunciamos aquí xa en numerosas ocasións a forma en que se facía a xestión de determinados parques de bombeiros e determinados servicios que estaban privatizados, ou a contratación externalizada de servicios para o verán, tamén incluso de vixilancia do exército. Creemos que é posible facelo todo nun mando único e nun mando público. Por lo tanto, esta é a nosa aposta orzamentaria tamén por esa medida política. A modificación do modelo agrario, con recuperación das terras improductivas, a reducción do terreo forestal en beneficio do terreo agrícola e a eliminación das SOSFOR ca recuperación das SUSFOR como forma de xestión democrática e participada das propietarias e os propietarios forestais e agrícolas na propiedade privada. Tamén un plan de choque e mellora para a recuperación do sector lácteo, porque xa que nós non cremos nas promesas electorais de un Feijóo que decía que as industrias de transformación láctea virían por posibles investimentos que fixesen empresas privadas das que o presidente en campaña nada podía prometer porque nada dependía de él, a pesar de que era unha promesa electoral. Nós sí apostamos por un modelo que teña intervención desde o ámbito público para o fomento da creación de industrias de transformación láctea, seña para a implantación de novas industrias, seña para o fomento de que os propios produtores leven a cabo a súa transformación dos produtos lácteos, e o facemos con compromiso orzamentario, que é como hai que facelo, non simplemente con brindes ao sol en campaña electoral. Igualmente, un plan de asesoramento e apoio á incorporación agroforestal. Tamén presentamos un plan de emerxencia de salvamento do sector mariñeiro e pesqueiro con varios fitos que sinalo. En primeiro lugar, o rescate e a posta en marcha dun servicio público de vixilancia e saneamento. Si, un rescate con relación a servicios que están privatizados, unha vez máis amosando a súa incapacidade de xestión desde o público, por iso teñen que diferilo a terceiros, tamén seguramente por medio de empresas das que alguén se leva suculentos beneficios. En segundo lugar, o investimento productivo na acuicultura sostible
sostenible e extensiva e o plan de recuperación de bancos marisqueiros. Plan de recuperación de bancos marisqueiros que está relacionado con outra partida de outro plan que tamén propoñemos, o de recuperación medioambiental e a revisión do modelo de xestión de residuos, concretamente en relación ao saneamento das rías galegas. Creemos que unha atención integral de saneamento de rías máis recuperación de bancos marisqueiros pode axudar a dinamizar o emprego en relación ás rías galegas. Tamén plans comarcais de xestión e valorización de residuos como xeito alternativo ás políticas simplemente incineradoras de Sogama. En canto á vivenda, temos un plan específico previsto aquí para o ano 2017 de garantía do acceso á vivenda. Sinalo varios fitos. Un programa Aluga de axudas afectados por execucións hipotecarias, pero un plan consistente. Un plan con un bono alugueiro tamén de carácter consistente económicamente e que seña facilmente accesible en relación aos requisitos administrativos para a súa concesión, igual que a axuda ao aluguer que tamén promovemos, o plan de prevención e loita contra os desafiuzamentos, pero un plan serio para poder levar a cabo o realoxamento das persoas que son no seu caso desafiuzadas. E finalmente o programa de creación dun parque de vivenda pública en aluguer. Algo contrario ao que vostedes están deixando facer entre outros sitios no barrio da Tinería en Lugo, onde, habendo un parque importante de vivendas que podrían servir para a dinamización e a utilización para garantir o acceso a unha vivenda digna, están vostedes deixando de xestionalas para finalmente seguramente desfacerse delas, como xa é o plan que se está executando en algúns casos. Remate, por favor. Vou rematando, facendo referencia, casi para rematar, as melloras en mobilidade e transporte público, que a creación dunha compañía galega de transporte público que poida vehiculizar, que poda articular mellor o transporte de carácter interurbano, sobre todo en zonas onde este resulta deficiente desde o punto de vista económico, pero é eficiente, sin embargo, creemos nós, desde o punto de vista social e tamén para contribuir á fixación de poboación. Un plan de choque contra a violencia machista dotado con máis de 20 millóns de euros, que é coherente con o seu discurso político do pleno de decembro en relación a 3 medidas concretas, e con isto remato: o desenvolvemento de plans de protección da igualdade e prevención da violencia machista polas entidades locais, a promoción do autoemprego das mulleres, os recursos integrais para as mulleres en situación de especial vulnerabilidade. E remato simplemente sinalando que temos plans adicionais dos que poden vostedes dar conta, como plan de mellora da recuperación do ensino público en materia de normalización lingüística, o impulso do comercio de proximidade, ou tamén, non quero deixar de referirme a investigación, desenvolvemento e innovación. Nos consideramos que a creación de emprego que xere maior valor engadido é aquel que está asociado ao I+D+I, por eso propoñemos maiores axudas predoctorais e fomento da contratación do I+D+I, as transferencias correntes a universidades para esta materia e finalmente actuacións en materia de investigación e desenvolvemento e innovación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Villares. Ten a palabra o señor Valeriano Martínez.